Que tal, como están? Nos encantados de abrir un día máis o Faladoiro. Como saben, comezamos a tempada onte mesmo, encantados de poder seguir analizando a actualidade da xornada. Contaremos cos nosos colaboradores habituais e tamén con algunha cara nova. A nosa mesa sentan hoxe a xornalista Carla Reyes. Para nós e para min en particular é un placer que se sume ás nosas tertulias. Carla, benvida a Correo Televisión. Gracias. Espero que esteas a gusto. Seguro que sí. Con dous colaboradores dos de sempre, non? O xornalista Virgilio Costas, que tal, Virgilio? Moi ben. Benvido. O empresario Rafael Cubiña, que tal, Rafa? Moi ben, moitas Benvido gracias. tamén. Bueno, temos unha morea de temas dos que falar. Para empezar, unhas declaracións de Xosé Manuel Beiras polémicas, como algunhas das que fai, en relación cas recentes condenas a integrantes de Resistencia Galega. Temos que falar, por suposto, do futuro de Nova Galicia Banco. Comeza o proceso de venda á entidade, ou ben a grande banca española, ou ben a fondos de capital estranxeiro. No PP semella que prefiren esta segunda opción porque entenden que o núcleo de decisión quedaría así en Galicia. A oposición fala dunha venda precipitada e cree que hai unha rendición por parte da Xunta. Bueno, é un tema para hoxe, tamén, por suposto, o de Cataluña, esa consulta soberanista que o goberno de Artur Mas quere facer o ano que ven, e falaremos se hai tempo do inicio do curso escolar e académico, un ano marcado polos recortes. Pero se vos parece, porque o noso propósito neste comezo de temporada, imos empezar pola actualidade local. Entre os temas dos que podemos falar, salientamos un do que se ven falando dende hai uns meses, a posible ou a desexada por moitos visita do Papa Francisco a Compostela. Nunha entrevista que publica hoxe el Correo Gallego, o coengo José Fernández Lago recoñece que é difícil que esa visita se produza e cree que o pontífice ten que estar noutros lugares onde é máis necesaria a súa presenza. Despois do sabor agridoce que deixou esa visita do anterior Papa, de Benedicto XVI, na que non se chegaron a cumprir as expectativas previstas, na que se falou moito do que custaba esa viaxe, e tendo en conta que o Xacobeo non é hasta o ano 2021, non sei se credes que a Xunta debe apostar por conseguir que o Papa Francisco veña a Compostela, non? E ata que punto pode ser interesante para a cidade que estea por aquí o pontífice, non? O ano que ven, que se celebra, como sabedes, o 800 aniversario da peregrinación de San Francisco de Asís a Compostela. Eu non sei, Virgilio, como unha cara rara, que non sei moi ben que quere dicir, pero isto é algo do que se ven falando, e mesmo o presidente da Xunta, non? Dicía que sería moi beneficioso para Compostela, non? E que se intentaría conseguilo. Ti que crees? Necesita Compostela esa visita? Estaría ben? Non, xa que non vai haber Xacobeo ata o 2021, nin vai haber Xogos Olímpicos, pois estaría ben un evento dese tipo, non? Bueno, eu, polo que di, polas palabras que li na entrevista do coengo Fernández Lago, e si parece que o Papa Francisco ten outras prioridades tanto para a Igrexa como para a súa labor evangelizadora que visitar con efectos turísticos Santiago, porque aquí non se plantexa máis que como un efecto dinamizador da economía local, e parece que está máis centrado en América Latina e en reformar a propia Iglesia, que vamos a ver se lle deixa, non? Que, bueno, decir, os pasos que está dando a mí me resultan moi interesantes, moi atractivos, e a verdade que parece que moi valentes, pero xa veremos se pode levar a cabo toda a labor que emprendeu, non? A ver, Carla e Rafa, que pensan? Carla. Bueno, yo creo que efectivamente sería fantástico que pudiese venir, ¿no? Creo que con respecto a lo que decías de ese sentimiento a lo mejor de no haber cubierto las expectativas con el viaje, la visita de Benedicto XVI, bueno, yo creo que, en fin, tampoco realmente es que haya sido un fracaso esa visita, ¿no? En absoluto. Ahora bien, está claro que... expectativas muy altas. Efectivamente, sí. Ahora está claro que también eso está vinculado a la imagen y la personalidad mediática de ambos papas, ¿no? El Papa Francisco, evidentemente, yo creo que ha adquirido una complicidad con la gente, y ya no solamente con los creyentes, sino con la gente en general, que es un punto muy destacable, ¿no? Muy destacable, con lo cual ha conectado con la población, y quizás ha conectado con una población además joven, de manera casi inmediata, ¿no? Desde el momento cero, del minuto uno de su papado, ¿no? Entonces, a mí me parece que sería muy interesante para Galicia que viniera, sobre todo por lo que tú decías, entramos en el año de la peregrinación de Francisco de Asís.
Complicado, es complicado evidentemente porque hace solamente 2 o 3 años que hemos tenido la visita de un papa, con lo cual pues el mundo católico es muy grande, América Latina es un continente que espera la visita del papa, Asia es otro, África también, quiero decir que evidentemente Benedicto XVI se movió mucho por Europa, ¿no? Entonces eso lo hace complicado, lo hace también complicado el hecho de que en el 2015 se celebra el 5º centenario del nacimiento de Santa Teresa de Jesús, y es una posible visita que podría ser a Ávila, con lo cual que viniese el 2014 y que repitiese el 2015 es altamente poco probable, ¿no? Ahora, bueno, el padre Carballo, que está en el Vaticano, sí que había dicho que el Papa Francisco tenía interés, que tiene una vinculación con Galicia. Yo creo que sería moi positivo, efectivamente, que pasara por aquí, non? Quizáis foi o que fixo pensar que podería producirse esa visita, non? Parece que se vai desinflando un pouquiño, non? A posibilidade. A ver, Rafa, porque Rafa arqueaba as cellas e o vin varias veces, así que me diga que está pensando. É o que menos che preocupa, xa o adivino eu. Sí, no, digo que case mellor que non diga o que estou pensando, ou parte do que estou pensando, porque tiña a sensación de estar un destes programas dominicais sobre igrexa e como ten que ser a igrexa e todo ese tipo de cousas, máis que unha Estás no teu programa de sempre, o de sempre. Mira, eu, que son cristián, pouco practicante, pero son cristián, non? Eu sorpréndeme como ver a xente, como neste caso os meus compañeiros de tertulia, mirando moitísimo máis ao lado cuantitativo que ao lado espiritual do que é a visita dun sumo pontífice, non? Eu creo que todos eses cálculos se fixeron en eses termos. Eu creo que habería que facelo en termos de espiritualidade, tendo en conta que isto é un estado confesional, eso que vaya por diante, pero é como si ven, perdón pola comparación, porque o mellor hai xente que non lle gusta, se ven Bruce Springsteen pois a facer un concerto en Santiago, pois haberá que tomar determinado tipo de medidas para promocionar ese concerto, medidas de seguridade. A comparación é rara, claro, sí, efectivamente. No, pero quero decir que hai que mobilizar recursos públicos tamén con este tipo de visitas, a pesar de estar en un estado confesional, non? Eu creo que este Papa Francisco Bergoglio, como moi ben dixo Carla, entrou moi ben en determinados sectores, sobre todo dando unha mensaxe de digamos, de caridade, de sumisión, non como outros papas que ao mellor pois tiveron pensamentos un poquinho máis integristas ao mellor para o seu tempo. Eu creo que este é un papa datado aos tempos, só hai que ver a reacción do que é a teoloxía da liberación dos seus membros, ou incluso os que non están moi contentos como o Opus Dei. Eu creo que para Compostela sempre é beneficioso, porque é unha cidade sagrada dentro do que é o catolicismo, a visita dun papa, pero temos que ter clarísimo que isto é un estado confesional, e mirémolo os que somos crentes, máis polo lado espiritual que polo lado, digamos, económico, como vexo que legítimamente está desfacendo vos, non? Non, eu o lado espiritual, eu critiquei que a Iglesia ten máis motivos que os efectos turísticos a determinadas cidades. Están falando de que pero la pregunta era si a Santiago o a Galicia le beneficiaba, en qué sentido le beneficiaba, ¿no? Yo creo que la pregunta iba dirigida precisamente al retorno. Tico, creo que eres querente conmigo, seguro que non hai maior beneficio que o espiritual chegado ao caso. Pero falas ti de mobilizar recursos públicos. Hai que mobilizalos, porque ao final tamén é un xefe de Estado. É dicir, aparte de ser o xefe da Iglesia Católica, un xefe de Estado, hai que mobilizar medidas de seguridade, eso evidentemente ten un custo, pois como cando fan, tamén como coas estrelas do rock, exactamente o mesmo. Pero compensa o que se ten que mobilizar de cartos públicos, os beneficios que pode supor esa visita? Por supuesto que compensa, quiero decir, en primer lugar sitúa a la comunidad en el mapa internacional. Quiero decir, eso no hay ninguna campaña publicitaria internacional que tenga el valor que puede tener eso, quiero decir. Digo pola polémica que houbo cando a visita de Benedicto XVI, non? Se falou moito, non? Do que custaba e analizouse moito, con moito detemento cada capítulo dos gastos que supoñan esa visita, non? Teño as miñas dúbidas que, repito, con un estado confesional, os recursos públicos deban mobilizarse para cuestións que son da Iglesia Católica. Teño as miñas dúbidas, pero evidentemente este país, tanto Galicia como en España, evidentemente o catolicismo é un sentimento mayoritario, do punto de vista religioso, eso pois implica determinado tipo de cosas, pero, repito, mobilizar cartos públicos nun estado confesional
non sei ata que punto é lexítimo. De todas maneras, yo creo que nadie ha hablado todavía de movilizar un euro, ¿no? Me parece que no está sobre el tapete Estou ningún seguro que tipo de gasto. Primeiro que seguro veña, logo. que de balde non vai vir. Eu creo que nestos casos fan as contas un pouco daquela maneira, non? É dicir, isto como os Xogos Olímpicos parece que eso son unha gran rendabilidade e ao final non é tal, e xa está demostrada. E, en fin, Atenas é un fiel exemplo de como acabou Grecia despois dos Xogos Olímpicos, non? É dicir, aquí no caso da visita de Benedicto XVI, a mobilización de recursos, o retorno non foi tal. Ben, é certo que podemos facer unha conta daquela maneira, que decir, bueno, é que a imaxe de Santiago proxectouse en todo o mundo a través de... Pero eso, retorno inmediato, nin a medio plazo de visitas por haber estado aquí o Papa, non se produxo. Eu creo que ten maior retorno, por exemplo, un Xacobeo que unha visita puntual. Que a figura de Ratzinger non ten nin con moito, digamos, o que pode ser a de Boitila ou o actual Papa, non ten ese tirón, por así decirlo, mediático. Se falamos en termos, bueno, pois xa me centro no que queredes falarvos, en termos de retorno económico, non? Pero sí que eu creo que unha visita deste Papa sí creo que sería de un seguimento masivo por parte da población, pero repito que non sei ata que punto hai que mobilizar recursos públicos para eso, non? Carla, algunha cousa máis en relación con... Yo, francamente, la comparación era evidente, ¿no?, que hacía Virgilio con los Juegos Olímpicos. Yo creo que efectivamente a lo mejor no se puede cuantificar con una calculadora en la mano y el resultado pasado mañana. Está claro que no. La repercusión que tuvo, tú has puesto el ejemplo de Atenas, te pongo el ejemplo de Barcelona. Quiero decir, el impacto de los Juegos Olímpicos en Barcelona yo creo que es absolutamente innegable y nadie lo puede negar. Económicamente estiveron os cataláns pagando bastante tempo as débedas dos Xogos Olímpicos. Ainda que eles calculan que o impacto da imaxe de Barcelona 92 durou 30 anos, non? O teñen máis que calculado. Precisamente estes días falaban de eso en Cataluña. De rentabilidade, porque nos demais casos non hubo tal retorno, nin incluso Londres, que foron uns xogos magníficos para a cidade. Non hai tal, nin tan siquiera os mundiais de fútbol, que tamén se utiliza o mesmo argumento, porque as inversións previas e ao final os estudios demostraban. En canto a marca, sí, marca Barcelona, sí é certo que eles teñen calculado que tivo un impacto durante 30 anos, eso sí é certo. Pero os cataláns, para algúns, incluso os españois, estiveron pagando as débedas de Barcelona 92 durante bastante tempo. Bueno, falaba Virgilio dos Xogos Olímpicos porque quería falar de Ana Botella, xa o sei que querías falar dela, pero non toca. A cambio, propóñovos que falemos de Xosé Manuel Beiras, que hoxe facía unhas declaracións que están a ser xa moi comentadas nos digitais. A liazón. Eu ileino como me pareceu a min. Para que me sitúe quen é Ana Botella. Bueno, por seguir avanzando, digo que falemos de Xosé Manuel Beiras, unhas declaracións que facía hoxe en rolde de prensa sobre as recentes condenas a membros de Resistencia Galega, condenas de entre 10 e 18 anos de prisión. Dicía Beiras que a estes rapaces se lles aplica leis de excepción e pedía comprensión cas familias dos condenados. Dicía que, exasperados, entraron en circuitos nos que acabaron collendo unha ola express. Dicía el, expresaba o así, lembraba que ao final non morreu ninguén nesas accións de Resistencia Galega. Facía tamén unha comparación ca situación de Iñaki Urdangarín, que se pasea o que podemos ver nas súas vacacións en todas as revistas, mentre estes rapaces serán tratados desa maneira que el considera injusta. Sobre Resistencia Galega ten falado xa en outras ocasións Xosé Manuel Beiras, eu non sei, e outros deputados do Parlamento Galego, eu non sei vos que vos parecen esas declaracións. Non sei se estades un pouco de acordo no que el quere dicir ou non radicalmente. A ver, Carla, por exemplo, a túa impresión. Non che gusta? A mí me parece un despropósito, quero decir, me parece intolerable justificar un acto absolutamente terrorista y banalizar un atentado a un cajero me parece intolerable. Me parece intolerable por parte de un portavoz, de un diputado del Parlamento de Galicia que ha sido elegido democráticamente. Quiero decir, justificar un acto de violencia
primero, justificarlo, dar explicaciones sobre pobres niños que están siendo tratados en un estado de excepción. Que yo sepa, no hay estado de sitio, ni estamos en estado de guerra, y entiendo que la justicia se está aplicando. Si no están de acuerdo, evidentemente tendrán derecho a recurrir ante esa sentencia, ¿no? Yo evidentemente que no lo comparto. No creo que vivimos en una sociedad totalmente democrática. La prueba de ello es que el señor Beiras puede hacer estas declaraciones en el Parlamento sin ningún inconveniente y puede opinarlo, pero en ningún caso eso puede justificar un acto de violencia. Que no haya muerto nadie, bueno, me parece increíble, ¿no? Decir, solo faltaría que hubiese muerto alguien. Es que si hubiese muerto alguien, las cosas serían muchísimo más graves, evidentemente. Pero yo creo que realmente con este tipo de comportamientos de violencia hay que tener una tolerancia cero. Es decir, creo que no hay justificación ninguna en este momento, tal y como están las cosas en este país, para que nadie pueda justificar un acto de violencia. Bueno, Carla teno clarísimo. A ver, Virgilio e Rafa, que pensan? A ver, Rafa, por empezar por ti, bueno, o que queira, vamos a ver, o que queira. Eu, sabes, Ana, que sempre intento ser sincero. Intentas, sí. No que penso, ou eso ¿no? dis, ou eso dis. Ou eso digo. Vamos a ver, primeiro, eu non teño moi claro, falo con xente dese mundo, ou submundo, incluso con mandos policiais, de que exista como tal unha organización chamada Resistencia Galega, non? Isto xa sería un primeiro debate. Dito isto, eu parto da base de que, evidentemente, esta xente condenada pola Audiencia Nacional non son precisamente anxiños, sempre o digo, é dicir, estaban cometendo unha acción, pois, evidentemente violencia, estaban o cometendo, aínda non o cometeran, tiñan intención de cometela, non? Foron interceptados polas forzas de seguridade. Eu teño que dicir que a min a pena aplicada pareceme desproporcionada para o que pretendían facer. É dicir, de un punto de vista penal, a pena é absolutamente desproporcionada. Eu non digo que non teñan que ter castigo penal, que o teñen que ter, porque volvo a decir que evidentemente iban a cometer unha acción violenta. A min pareceme excesivo o mellor falar en termos de terrorismo, porque terrorismo está perfectamente delimitado o que é terrorismo e o que non é terrorismo, non? Pero sí que dá a sensación de que a Audiencia Nacional o que pretendeu foi unha pena exemplar entre 10 e 18 anos, o mellor para o que foi a sentencia, para que foi os feitos probados, por así decirlo, en termos xurídicos, a min parece unha pena excesiva, pero sí merecían un castigo pois pola acción que pretendían facer. É dicir, non eran dúas xoes precisamente esta xente que iba a facer, pretendía cometer este tipo de acción. Por eso digo as dúas cousas. Yo non me quero pronunciar en el aspecto puramente jurídico, primero porque no soy jurista, y segundo porque entiendo que los canales de la justicia están abiertos para que se planteen los recursos oportunos. Ahora, desde el punto de vista político, que es el planteamiento que hace el señor Beiras, parece intolerable. A mí me parece que esta ambigüedad, y ya no es ambigüedad, porque claramente esta declaración ya no deja lugar a dudas, ¿no? De justificar un acto y de solicitar de la población el apoyo a unas familias porque pobrecitos están estresados y entonces terminan cogiendo una olla express. Tampouco penso que Beiras este xustificando en este caso, sino que está cun discurso político que a él funcionalle moi ben, é rendible en termos electorais para o que é a mensaxe do seu partido. Ese é un tipo de cousas, pero o que temos que ver como sociedade, que temos un Estado de Dereito no que se aplican leyes, un Estado de Dereito garantista, é que ao mellor a acción que fan estos rapaces con respecto á pena é desproporcionado. Ti podes equilibralo, vamos a ver, o que non podes facer... Rafa, esto no es lo que está diciendo aquí Beiras, es decir, no habla de desproporción, habla de justificación. Como tertuliano dou a miña impresión sobre as palabras de Beiras é sobre o que, dun punto de vista de cidadán, membro dunha sociedade, penso que ten que ser este tipo de cousas. O que non lle podemos decir, disculpa que é a primeira vez que debato contigo, pero claramente os nosos espectadores é facer unha especie de moralina como dicindo non podemos admitir dende o primeiro momento que isto pasa, non, hai componentes e xa dende o punto de vista xurídico non é mesmo unha tentativa de cometer un acto violento que cometer unha acción terrorista, dende un punto de vista penal. Que se lle podían ter imposto outras penas. Eso é, por iso digo que é desproporcionada, dende un punto de vista do Estado de Dereito, repito. A ver que opina Virgilio.
Bueno, é dicir, eu creo que... Non tanto sobre a pena, senón sobre Beiras, máis. No, Empeza por aí, eu digo. creo que é un desatino e me preocupa a deriva que está collendo a política galega, non? É dicir, primeiro, é dicir, isto non é os condenados non fixeron un acto por un arrebato, nin por un momento de enajenación, nin baixo os efectos do alcohol que colleron unhas tarteiras e puxeron un caixeiro, non. Isto había unha preparación, eles sabían os riscos que supoñía ese tipo de accións, sabían que xogaban a dialéctica de ese tipo de accións, o que conleva, co cual, é dicir, podemos discutir se é excesivo ou non excesivo. Leches a sentencia? Non, pero, é dicir, a máis da sentencia, como di Carla, que se pode recurrir e esas cousas, pero hai unha cousa, hai un elemento que previamente ele está na dialética esa da violencia, con lo cual, que Beiras justifique eso me parece lamentable. No, y sobre todo lo que decías... Logo me parece lamentable a falta de sensatez e o exceso de demagoxia que hai na política galega, só teño dito aquí varias veces, non, por parte de AGE, e que o PP sigue o xogo dunha maneira bastante evidente e que lle interesa eso, pero que eso ten uns riscos claros, é dicir, igual que cando o PP quer levar unha moción a todos os concellos para condenar a AGE, digo, a resistencia galega, eu creo que é un pouco excesivo, porque, a fin e a cabo, a resistencia galega non deixan de ser 4 pelagatos. 4 pelagatos que son cunha dialética que teñen que saber os riscos que corren. É dicir, eu cando vou bebo máis dunha copa e collo o coche xa sei que riscos teño. Inda que despois poida alegar que había perdido baixo os efectos do alcohol o control da situación, pero xa teño que saber eso, non é, oye, que tuve un momento de enajenación, non, eso hai unha preparación previa, teñen que saber, e aparte o desconocemento da lei non exime do delito, non? Entonces, é dicir, e que Beiras este xogando a esa demagoxia me parece lamentable. Non exime de que delito? De que delito, quero decir, porque volvo a decir que esta xente merecía evidentemente un castigo penal, pero ao mellor este desproporcionado, aplícanse ou atribúense delictos que ao mellor non foron precisamente os que cometeron, non? Isto hubo xa outro grupo. ¿El tema es la declaración de Beiras o la sentencia? O tema son ambos, pero empezando por Beiras. O que pasa é que en certo modo compartes de alguma maneira o que pensa Beiras. No, eu creo que dixen claro que Beiras estaba xogando o que lle interesaba políticamente. Pero no que se refire á pena que consideras moi elevada... Claro, a min estas declaracións de Beiras a min parecenme absolutamente impresentables. É dicir, políticamente impresentables e ventaxistas para o que el pretende. Punto 1. Punto 2, o que dixen antes, non? A ver... Non sei se quedou claro, Carla. No, sí, perfectamente, pero es que quiero decir que yo veo que hay dos lecturas, ¿no? Por una parte la lectura que hace José Manuel Beiras, que evidentemente lleva el agua a su molino, ¿no? Y que lo utiliza para lo que tú decías y que comparto ese análisis, es decir, está guiñándole los ojos a una parte de su electorado, ¿no? Personalmente creo que es un error, porque allí donde puede ganar algo ahí va a perder en otros nichos. Yo creo que la sociedad gallega, a pesar de que tú me trates y me tildes de moralina, yo creo que la sociedad gallega en general rechaza este tipo de actitud violenta. Claramente. En un 95%, ¿no? Entonces, bueno... Virgilio, quedaba algo por apuntar, sí, non? Que te interrumpimos. É que a final dos anos 90, a principio da década do 2000, xa hubo tamén un grupo con actividade similar á Resistencia Galega, tolerada en certa medida e controlada en exceso pola policía e a Garda Civil, e que se xogou tamén con que era unha amenaza terrorista do Ministerio Interior en Galicia, non? Que nunca foi tal. E eu creo que tamén hai unha parte aí que me preocupa. O exército guerrilleiro dos grapos, estás falando? Non, estou falando de Nos UP e que logo era diferentes grupúsculos que había por aí, que agora derivou en Resistencia Galega e que, ao fin e ao cabo, insisto, non é... Eu creo que eso era anecdótico. Sí, pero esa anécdota está se xogando por parte do Ministerio de Interior de como que un perigo para e que non. Eu creo que tamén hai que dimensionar as cousas e desde logo o de Beiras é que absolutamente... Pero entón compartes comigo que o mellor o de Resistencia Galega como organización terrorista dende un punto de vista nominal non é tal, o mellor son pois
como diría coloquialmente, 4 pirados que se dedican a facer este tipo de cousas, pero unha organización terrorista estamos falando dunha estrutura, estamos falando dunha financiación, estamos falando de moitísimas outras cousas, incluso unha base ideolóxica, que mellor aquí son carentes dela, non digo que... claro, estamos falando de cousas diferentes. Eu creo que se está sobredimensionando o problema. Eso, e polo tanto, como se sobredimensiona, o mellor as penas se desproporcionan tamén. Posible que estas condenas atallen de alguna maneira ou fagan pensar a mozos que poden estar tentados de participar. Bueno, parece que sí. Bueno, poderíamos seguir falando desto, tamén me apuntaba Virgilio algo interesante, o nivel de demagoxia da política galega, pero non temos tempo. Facemos unha pequena pausa, collemos folgos e á volta falamos do futuro de Nova Galicia Banco, que é outro dos temas que nos preocupan moito, así que nada, pequeno descanso no faladoiro, volvemos de contado.